programa ofrecido por... Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Señoras, señores, amigos e amigas, gracias por estar aí, gracias por elegirnos. Iniciamos unha nova edición do programa Falemos. 3 entrevistas, 3 personaxes e 3 temas que abordaremos hoxe. Estaremos co portavoz do Partido Popular no Concello de Catoira para analizar a xestión desta nova legislatura, que xa leva 6 meses, e todo o que teña que ver de cara aos orzamentos deste ano 2024. Estaremos tamén co presidente de AGADE. AGADE é a Asociación Galega de Empresas Depuradoras de Moluscos. Roberto Fariña, Cambadés, que lóxicamente están preocupados por moitas cousas, entre elas pola lei do litoral que tanto lles afecta e que tanta polémica e indecisión ou incertidumbre está deixando nos últimos meses. E abrimos este turno de entrevistas, de análisis, co presidente do Clúster de Turismo de Galicia, Cesario Pardal. Benvido, moi boas noites, como estamos, Cesario? Moi boas noites. Bueno, estamos de anos de récord. Estaba fai unhas semaniñas por aquí o presidente de Turismo de Galicia, José Manuel Merelles, e todos os datos que apuntaban eran excelentes, pero me gustaría saber os datos e a interpretación, lóxicamente, do Clúster de Turismo que aglutina a todo o sector empresarial de Galicia. Como foi o ano 23? Pois foi ben. Os datos que daba o director de Turismo de Galicia son correctos, por suposto. Esos máis de 6.700.000 turistas que chegaron a Galicia o ano pasado, máis esas 450.000 compostelas, desde logo fan que Galicia siga estando de moda, pero isto non é unha sorpresa para o sector, posto que vimos traballando xa casi 11 anos man a man ca administración, ca Xunta de Galicia, facendo unha promoción moi exhaustiva das nosas empresas en todas aquelas feiras que a Xunta promociona a nosa comunidade, e, polo tanto, fruto desas promocións e fruto desa colaboración público-privada, pois esos datos estánse superando ano tras ano. O Camiño é un dos mellores produtos que temos en Galicia? O Camiño é o gran escaparate de Galicia. Non é o mellor produto, porque hai outros produtos tamén que demostran que Galicia vale a pena. A nivel de impacto? A nivel de impacto é extraordinario, o mellor escaparate que ten, posto que nos posiciona.
e unha vez que nos posicionamos no exterior polo camiño de Santiago, a xente dáse de conta de que Galicia é máis que camiño, pero ese é o gran escaparate que temos. Sí, sí. No, que bueno, que hai que seguir nos pedimos da Administración, a Xunta de Galicia, que siga promocionando non aqueles camiños que teñen unha influencia de xente que ano tras ano están medrando, senón esos outros camiños que bueno, van medrando non tan rápido como o camiño francés, como o camiño portugués, e desde logo que tamén son un tirón para o turismo en Galicia. E no resto, as fortalezas siguen sendo primeiro paisaxe, logo gastronomía, seguridade, bueno, un montón de sensacións, pero sigue sendo eso o mellor tirón a nivel global dos que nos visitan? Sí, as encuestas din que a paisaxe, despois a gastronomía ou enoturismo. Eu me atrevería a decir que a primeira razón pola que se ven a Galicia é pola gastronomía. Galicia é un sinónimo de calidade, dai esa marca que temos de Galicia calidade, que xa son moitos os establecementos a nivel turístico que teñen ese selo de calidade da Xunta de Galicia, pero se nos conoce pois fora da nosa comunidade polos alimentos, pola gastronomía, por esa maridaxe con esas 5 DOs que temos aquí en Galicia, polo tanto a nivel de viño, pero de outros moitos produtos, efectivamente, de leite, de queixos, de todos aqueles produtos de calidade galegos e que están recollidos dentro tamén do CRAEGA, desa distinción de denominacións de origen. É unha maridaxe perfecta, a gastronomía con ese paisaxe e sobre todo ca forma de ser que temos os galegos, que é algo que a xente valora moitísimo, síntese como na casa. Os galegos sempre din que non sabe se estamos subindo unha escaleira ou baixamos, pero que sí é certo que conectamos moi ben cos... Ás veces non nos interesa decirlo. Tamén é certo, a veces non interesa decirlo, pero conectamos moi ben co turista, o turista séntese como na propia casa, e indudablemente a relación calidade-precio non a ten ningunha outra comunidade como a ten Galicia. Cando falamos de turismo, os que estamos cerca da costa ou na costa, pois pensamos que isto é náutico, playa, bueno, restaurante nas terrazas, pero Galicia é moi grande. Sí, Galicia é moi grande, indudablemente que o litoral, esos 1500 kilómetros de costa, pois nada, eso é unha dos principales luxos que temos aquí en Galicia, pero o turismo cultural, o turismo de balnearios, o turismo de interior, as rutas de senderismo, as rutas de BTT, indudablemente hai un montón de tipoloxías de turismo. O turista o que quere vivir é experiencias. Temos que darlle máis experiencias das que hai, temos que ser capaces de que o turista veña a Galicia fora da temporada estival. Eu me atrevería a decir que no mes de xullo e no mes de agosto pois que non facía falta facer promoción, posto que xa ven o turista. Temos que seguir facendo promoción para que o turista veña a finais de septiembre, outubro, noviembre, diciembre, xaneiro, febreiro e marzo, que desde logo son esos meses que non temos tanta xente nos nosos establecementos e que hai establecementos que para non entrar en pérdidas teñen que pechar todavía. Sacando a neve, que só temos, digamos, con unha estación, no resto si temos potencia, porque temos caza, temos moita seta, temos moita gastronomía, temos moito outono, castañas, temos moitísima oferta e moitísima diferenciación con moitos dos outros, non só rexións autonómicas, sino do resto de Europa ou do resto dos países. En donde temos que mellorar, dende o punto de vista do presidente do clúster, digamos que os galegos, porque en definitiva isto é un tema de país, na profesionalización, en ter máis datos a nivel das aldeas ou das pequenas aldeas ou de eso, en donde temos que mellorar? Bueno, temos que mellorar en moitos factores. Indudablemente que o traballo que se fixo ata o de agora, e hai que recoñecer que salimos dunha pandemia exitosamente. O sector do turismo en Galicia foi un dos primeiros que saleu adiante. Aí hai que agradecerlle a Xunta de Galicia e sobre todo o presidente Rueda, e hai que dicilo públicamente, e máximo nestos momentos, que nos botou unha man importantísima ao sector turístico galego, posto que sacou cartos de debaixo das pedras e foron casi máis de 200 millóns de euros
os que se puxeron encima da mesa para repartir entre o sector turístico galego e non perder nin postos de traballo nin empresas que pecharan. Por lo tanto, o noso agradecemento ao actual presidente de funcións, Alfonso Rueda, que nos axudou tanto. Pero Galicia si ten que seguir millorando. Necesitamos datos. Os datos é algo máis e do máis importante. Temos que saber por onde nos entran os turistas, de que parte veñen, como chegaron a nós, de que forma contactan. Desde logo que os datos son necesarios. Temos que seguir traballando na conectividade. Sempre o poñemos encima da mesa. Temos 3 aeropuertos máis un. Desde logo que o turista internacional nos entra por ese aeropuerto que está a 2 horas de Galicia, que é o Porto. Temos que mellorar as conexións de AVE, son insuficientes. O AVE esperemos de que chegue a todas as capitales de provincia aquí en Galicia. Temos que mellorar tamén a conectividade dentro de Galicia. A profesionalización, o sector está profesionalizándose ano tras ano, e desde logo temos un problema moi grave a nivel galego e a nivel nacional, que é a man de obra. A falta de traballadores nun sector non só nos afecta ao sector turístico, sino que afecta a maioría dos sectores, pero no sector turístico, que é o que a min me atinxe, pois temos unha falta de man de obra que se pode traducir en casi 5.000 postos de traballo. Nós lle pedimos ao delegado do goberno o delegado do goberno en Galicia, xa fai, eu creo que recordar, un ano, nunha reunión que había que meter dentro do catálogo de postos de traballo o sector do turismo, meter os camareros, meter as axudantes de piso, limpiadoras, que son cociñeiros, o sector turístico que non está dentro dese catálogo de postos de traballo. Hai moita xente no exterior, moita xente de outros países que quere vir a traballar a Galicia, pero a hora de organizar ou a hora de conseguir eses papeles para que estén legalmente traballando aquí en Galicia é prácticamente imposible. É unha tarea que a veces dura hasta un ano. Polo tanto, non temos esa ferramenta, eses postos de traballo non están reconocidos nese catálogo. Estaselle pedindo ao goberno central, porque é o que está que ten que meter nese catálogo para poder traer xente tamén de fora que queira traballar aquí en Galicia. Bueno, pois temos que seguir traballando tamén conxuntamente cas administracións, ca Xunta de Galicia, cas diputacións, cos concellos, porque veuse que o turismo é unha das principales fontes de ingresos e representa, eu sempre digo que representa en torno a un 25% do Produto Interior Bruto e non o 12%. Que é os datos que aparecen sempre estadísticos. Os datos que aparecen sempre son os 12%, pero desde logo que o carniceiro, o panadeiro, o electricista, o fontanero, as consultoras, pois as gestorías, os transportes, os taxistas, pois indudablemente dependen do turismo, co cual o turismo representa máis dun 25% do Produto Interior Bruto galego. Hai que reforzar, hai que ampliar os centros de FP, os obradoiros de hostelería ou centros de formación de hostelería, porque o Centro Superior de Hostelería de Santiago, claro, é fabuloso e está así recoñecido, pero non chega, non? Sí, son insuficientes. E o que escapa vai para o Real Madrid. Sí, é insuficiente o número de alumnos que salen destos 7 centros de FP que hai en Galicia relacionados ca hostelería, máis os que salen do centro superior son insuficientes para o sector. Tamén e se non ve, todos se quedan aquí, claro. Efectivamente, non todos se quedan aquí, pero son insuficientes. Aínda que se quedaran todos, son insuficientes. Desde logo tamén vemos como nos últimos anos o número de alumnos que optan a estas plazas disminúe a matrícula deles. Estamos nun momento tamén que non se ve tan ben como se veía antigamente, pois o traballar pois na hostelería. Son
menos os alumnos que cada ano se matriculan. Vemos que as matrículas deste centro están baixando. Na hostelería non só hai traballos temporales de 2, 3, 4 meses, sino que os hai de todo o ano. Claro, sí que os hai de todo o ano, pero a xente que busca, o traballador que buscamos é unha estabilidade. E desde logo que si rompemos... Pero os que teñen os que están abertos todo o ano teñen deficiencias tamén. Tamén porque hai moita xente que só pois lle interesa traballar 3 ou 4 meses, pero polo xeral no noso sector a desestacionalización é o que nos fai tamén que moita xente non quera traballar no sector do turismo, posto que non lle interesa traballar 3 ou 4 meses, quere unha estabilidade, entonces busca esos postos de traballo que tiñan unha duración de todo o ano. Si conseguimos seguir desestacionalizando... É un tema de cantidade económica? Non, eu creo que non é de cantidade económica, sino de continuidade. Porque o que non pode ser é que un traballador traballe, si traballara 3 meses e lle dera para todo o ano, pois estupendamente, pero os sueldos que temos aquí pois están aprobados nos convenios. Bueno, pois o mellor tamén hai que darlle unha volta a esos convenios. Nesas mesas de negociación nas que están os sindicatos tamén co sector empresarial se chegan a acordos a hora de fijar os sueldos, pero eu creo que é un problema de desestacionalización para que o traballador que queira traballar nos nosos establecementos poida traballar ao longo de todo o ano e ter bueno, pois esa nómina que che chegue todos os meses a túa casa e que non sexan fijos discontinuos, porque o fijo discontinuo final, unha vez que se lle acabe o paro, pois están na casa sin poder traballar. Cales son os principales retos que ten o presidente e o clúster para este ano 24 que acaba de empezar? Seguir desestacionalizando, esa é unha tarea ardua. Sí que é certo de que xa nestes últimos anos estamos conseguindo prolongar máis esa desestacionalización. Eu quero recordar que 6 de cada 10 turistas que veñen a Galicia xa veñen fora da temporada estival. Temos que intentar que sexan 7 ou 8. Temos que seguir traballando na conectividade. Son insuficientes as conexións aeroportuarias que temos co exterior, non só co Madrid. Non podemos estar perdendo un día ou 2 das nosas vacacións por ir a coller un voo a Madrid ou a Barcelona para ir a destinos internacionales, e así nos pasa co turista que ven de fora, que non quere perder esos 2 días. Vemos como o aeroporto de Porto, que ten máis de 75 destinos internacionais con voos todos os días, indudablemente posicionan a un territorio, desde logo que o destino de Porto está medrando. Tamén son moitos os turistas internacionais que collemos a través de Oporto. Espero que neste ano consigamos poñer en marcha o primeiro clúster transfronterizo con Portugal. Estamos traballando, levamos 2 anos traballando na penumbra, por así decirlo, e espero de que a partir deste ano o poñemos xa a funcionar, traballar cos empresarios portugueses para facer paquetes turísticos de Portugal e de Galicia conxuntamente, tamén tratar de que eses mercados nos que eles nos levan ventaxa, como pode ser Estados Unidos ou como pode ser Canadá, que hai unha colonia importantísima de portugueses en Canadá, en as Azores, pois intentar buscar esas sinergias cos nosos veciños para intentar captar ese turismo internacional. E despois seguir traballando co sector man a man. Temos que seguir traballando tamén na digitalización. Todavía hai territorios que non chega de todo esa fibra óptica que é moi necesaria para poder seguir conectándonos co mundo exterior, e indudablemente seguir estando unidos, que é a única forma de remar todos xuntos. A semana que ven Fitur é un escaparate importantísimo para todo o sector, non só para o clúster, non? Sí, non só para o clúster, o sector turístico, pois está todo o mundo en Madrid a partir do mércores, que empeza o mércores próximo hasta o viernes, que son os 3 días profesionais. É o punto de partida, é o punto de inicio de unha temporada. Nos esperemos que sea tan bo o mellor que o ano pasado.
así se demostrou nesas cifras, e a partir de aí empezamos a temporada e bueno, pois a seguir promocionando Galicia dentro do stand de Galicia, pero sobre todo a Fitur os empresarios van a promocionar os seus establecementos para poder tratar de captar posibles clientes a nosa comunidade. O stand de Galicia, e Galicia ten que estar presente, vai a estar presente unha vez máis, a Axencia Galega de Turismo, a través de, representando lógicamente a Xunta e o país, aí, bueno, todo é sinerxia, non? Aí hai suma. Sí, desde logo que sí. Eu creo que parte do éxito do turismo en Galicia é que as administracións souberon entender que era necesario estar ao lado do sector, escoitalo, e así o están facendo. Traballamos conxuntamente man a man ca Xunta de Galicia, cas diputacións, e desde logo pois espero que tamén este ano 2024, que vexamos como esos números se incrementan. Ojalá que a conta de resultados dos empresarios turísticos galegos pois sexa moito maior, que esa inflación que baixe, e que, desde logo, que Galicia siga posicionándose como un dos principales destinos que están medrando ano tras ano. Foi un par de horas aproximadamente o CETS, que é o Centro de Iniciativas Turísticas de Sanxenxo, sacou un comunicado donde que os empresarios turísticos de Sanxenxo apelan á responsabilidade para que se evite usar o incidente dos peles como argumento de marketing político. A liorta política está preocupado o sector turístico polas consecuencias que poida ter neste tema? Sí, está preocupado posto que nos vamos tamén na mesma línea que o CES, o dixemos desde un primeiro momento. Ojalá todas esas valoracións, todos esos comentarios que se están facendo por parte de algúns políticos estén baseados en un rigor científico. Eu o único que quero transmitir, sobre todo os turistas que nos visitan, tamén os galegos, pero sobre todo os turistas que nos visitan, que o produto que chega á mesa pois pasa uns controles moi grandes, e que a garantía desos produtos é moi boa. Por lo tanto, tranquilidade, que non se utilice, que se poña en boca de nadie falsos testimonios, por así decirlo, que teñan un rigor científico, e apelar á responsabilidade, e que, sobre todo, que non se utilice nestes momentos políticos, que sea unha arma política que vaya en contra do sector turístico galego, que nos pode facer moitísimo dano, porque son máis de 150.000 postos de traballo os que están en peligro polos comentarios, eu creo que non aceitados, de certas persoas que eu creo que nos queren facer mal. A lei do litoral, que a vamos a abordar desde o punto de vista da industria que está no mar, que para Galicia é moi importante, pero nós temos moita infraestructura turística tamén na costa. Sí, hasta onde está preocupado o sector e a patronal? Desde logo que estamos preocupados, posto que hai moitos empresarios que queren facer unha transformación desos rincóns que están pegados á costa, que poden transformarse ao millor en establecementos turísticos. Eu poño encima da mesa que o millor, por esa lei do litoral, pois non se podería facer, por exemplo, o Parador de Muxía. O Parador de Muxía é un gran detractor que mudou a fisonomía totalmente desa zona, que ampliou, son moitos os turistas que veñen a coñecer ese parador e que veñen por primeira vez a Galicia. Polo tanto, apelar tamén outra vez novamente o sentido da responsabilidade, que non fagan dano a un sector que o pasou francamente mal durante a pandemia, que sean responsables, e desde logo axudar a aqueles empresarios que queren poñer en marcha novos proxectos, que poden ser proxectos tractores para o sector turístico. Claro, porque isto xera parálisis de investimentos. Indudablemente que sí. E incertidumbre nos que están. O lunes pasado estábamos co presidente da Xunta en Cabo Silleiro, que van empezar as obras despois de que se lle concedera a licencia de obras por parte do Concello de Baiona. É un proxecto que vai a transformar tamén esa zona, posto que son 14 habitacións nun faro emblemático, que xa se veu en outros faros, como o faro de Fisterra ou o faro de Lariño, que desde logo que transforman esos espacios que estaban totalmente abandonados,
que os poñen outra vez a funcionar, que damos unha nova vida, un novo uso, e que, aparte deso, pois, xenera moitos postos de traballo. Nun minuto, que lle gustaría decir para rematar? A min o único que me gustaría decir é que o sector turístico galego está preparado para afrontar novos retos, está profesionalizado, temos que seguir da man das administracións, temos que conseguir desestacionalizar todavía máis e, desde logo, buscar ese turista internacional que é o que nos falta para seguir desestacionalizando. Que se cumpla, que lle vaya ben, porque será bo para Galicia. Ojalá que sí. Entre outras cousas, dos efectos chamados secundarios, non? Señor Pardal, un placer contar con vostede nesta edición, moitos éxitos a semana que ven en Madrid, en Fitur, e hasta unha vindeira ocasión. Pois moitísimas gracias, hasta cando queirades. Moitas gracias. Volvemos despois da publicidade, a man dos copatrocinadores deste programa, e recibimos a Roberto Fariña, presidente de AGADE. Hasta ahora mismo. Programa ofrecido por En Schmidt creamos espacios de vida, donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Schmidt Home. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Pois de novo, amigos e amigas, estamos de novo con todos vostedes. E ao turno e a entrevista lle damos a benvida e as boas noites a Roberto Fariña como presidente de AGADE, a Asociación Galega de Empresarios de Depuración de Moluscos. Cambadés, benvido, señor Fariña, como estamos? Moitas gracias. Moi boas noites. Boa noite. Primeiro, estábamos comentando ahora, como está a asociación, lógicamente 45 empresas, 300 millóns de facturación e máis de 1000 empregos directos aos que representa a AGADE, pero describe un poquinho máis a función desta asociación e os anos que leva funcionando, de unha pinceladiña informativa para a xente que non teña os datos e non o coñeza. Moi ben, pois a AGADE ten 42 anos, actualmente somos xa máis de 55 empresas, estimase unha facturación pois superior aos 500 millóns de euros. AGADE o que tenta pechar o círculo do molusco bivalvo blanco. Aí existen empresas de acuicultura como criadoiros de semilla, tan necesitados ademais en nestes momentos nos cales a demanda de semilla para as zonas de producción é tan alta. Existe a depuración, por suposto, que foi o génesis da propia asociación. E, a súa vez, pois todo relacionado, pois falamos de empresas de transporte altamente especializadas, falamos de cocedoiros incluso de bivalvos, falamos de algunha conserveira,
prácticamente todo o que son operadores de exportación hacia todos os países de Europa, donde o mexilón é o principal produto. Ustedes asesoran, ustedes axudan, colaboran en todo o que poidan en defender os dereitos e o negocio de todas estas industrias, non? Supoño. Así é, estamos teixendo alianza, sobre todo con o resto de patronales similares ás nosas. Estamos en continua comunicación co Cluster de Agricultura, con Anfaco, con Apromar, cas federacións galegas de cofradías, e prácticamente con organismos de outras comunidades, buscando sempre solución aos problemas, uns problemas que cada vez resultan máis complexos, a día de hoxe nos cales estamos enfrascados en varias problemáticas das cales tentamos buscar unha solución o máis pronta posible para todos nós. En Galicia somos o ombligo do mundo, somos os mellores do mundo en casi todo con este tipo de produtos e de infraestructuras, tanto técnicas como productoras, como de, digamos que de institucións de garantía, como poden ser os, digamos que as institucións de controles de augas, de etc. Galicia foi pioneira a nivel mundial no desenrolo marisqueiro, probablemente pesqueiro tamén. É máis, o sector mar industria alimentario galego é o sector máis lonxevo dentro da actual economía galega. A importancia socioeconómica queda fora de toda dúda, pero non chega todo eso para manter e para decir que sexamos líderes a día de hoxe en Europa. Sobre todo, temos que ter en conta que máis alá das nosas fronteiras está vendo un desenrolo increíble deste tipo de empresas. Estamos vendo como os países bálticos empezan xa a producir mexilón, como Marrocos este ano, Mauritania, vai a producir en torno ás 400 toneladas de ameixa fina, que a día de hoxe nos producimos en Galicia. Vemos como os operadores franceses, holandeses, cada vez son máis potentes. E por eso, desde aquí, o que debemos é de pelexar en igualdade de condicións, algo que a Europa estamos deixando ben claro a realidade de Galicia, e sobre todo con Madrid, donde levamos unha problemática que nos está limitando a nosa ampliación, a nosa creación de novas empresas, algo que esperemos que dunha vez por todas se poña solución xa. Logo falamos delo porque é unha das consecuencias que paraliza tamén investimentos e desenvolvementos de empresas, etc. Pero Galicia presumimos de ser líderes. Estamos dormindo moito ou como isto éramos líderes, todo o mundo mirou para nós e agora nos queren copiar? Galicia certo é que ten maiores posibilidades de crecemento das que estamos desarrollando ahora a nivel productivo. A nivel mexilón estamos no terceiro posto a nivel mundial. Dependemos dentro do sector do mexilón moito de factores externos, casos climatolóxicos. Ademais, está sendo un mal ano, pero seguimos sendo moi potentes e seguimos sendo moi fortes con estructuras moi importantes detrás delo. No marisqueo, certo é que estamos en producións mínimas históricas. Antes de arriadas de... Sí. Sobre todo neste ano 2023, certo, tamén hai que entender que a día de hoxe as producións están en mínimos, sobre todo polo peche de moitas zonas de producción. E a nivel pesqueiro, estas normas que ou estas limitacións que pon Bruselas hacia a pesca, por suposto, tradúcense tamén dentro do sector industrial galego. Claro. A liorta política dos pellets, están preocupados vostedes? Como lles afecta aos produtos aos que vostedes traballan, pero tamén ao resto dos produtos do mar? Isto favorece a Galicia ou non? Isto está claro que perxudica a Galicia. E máis, nós temos ben claro que estáse contaminando máis a opinión pública
que ao propio medio ambiente. Non se pode obviar de que un accidente marítimo en aguas portuguesas provoca un desprendemento dun contenedor que bota peles ao mar, pero estamos tendo unha caída de ventas de un torno a un 50%, unha auténtica barbaridade, un coste inasumible para moitas empresas. E todo isto está amplificado sobre todo polos mensaxes a nivel político que se están enviando. Eu creo que queda fora de toda a dúda de que, bueno, polos datos que reflexaban hoxe os medios, levanse recollidos 1.800 kilos de peles, a costa galega ten máis de 1.800 kilómetros, estaremos falando dun gramo por kilómetro, e o que sí hai son plásticos nas praias da actividade humana, pero sobre todo é necesario unha concienciación social a nivel educación da propia cidadanía. Aí onde radica o problema. Tamén é certo que moitos dos plásticos que chegan ás costas galegas non son de nosos. O gran problema é cando se está politizando e cando se está levando hasta límites absurdos, diría absurdos, sobre todo como comparar este caso con Prestige. O Prestige foi un caso que todos os que vivimos do mar e para o mar teremos nas nosas mentes hasta que teñamos uso da razón. Isto é un caso que estou seguro que poñendo todos os medios, poñendo todos os efectivos, solucionarase. O que non se vai a solucionar é o daño, non? É o daño e a caída de mercado. E o que non vamos a permitir, e queremos deixalo ben claro, é que actuaremos presentando querellas sobre todo contra aqueles que intenten manipular a realidade, mostrando imágenes que non se corresponden, facendo hincapié en datos que non se corresponden aquí como son con Galicia. Hai intereses electorales de cara ao 18 de febreiro, pero tamén hai moita contaminación informativa que pode estar non só perxudicando aquí, sino favorecendo outros lados, non? Por suposto que todo que perxudique a Galicia, todo que se perda de Galicia, ese hueco de mercado vai se cubrir con produtos de outros lados. Claro. Vivimos nun mundo tremendamente globalizado, a día de hoxe temos opción a produtos de todo o planeta casi en tempo real. Sí, é algo que nos preocupa. Sinceramente, o tema dos peles preocúpanos como a todo mundo. Sabemos que é un tema que se vai a solucionar, pero o que nos preocupa é a caída do consumo e o tratamento informativo, non alarmista, digamos, non? Así é, ese tratamento catastrofista é algo que non se pode aceptar. Falar comparar o Prestige, comparar imaxes quitadas a miles e a miles de kilómetros de aquí e poñelas como galegas, eso é totalmente inaceptable. Está reunido, hoxe reuneuse o sector en Santiago, as cofradías, a Xunta, bueno. Outro dos temas que, ademais, vostedes veñen, digamos que queixándose, denunciando, poñendo en cima da mesa para que as autoridades políticas tomen a Xunta, tome conciencia, pero que tamén o sector e o resto da sociedade. A lei do litoral está, digamos que, bueno, primeiro foi a lei do litoral que regula o réximen de usos e actividades no litoral galego, foi presentado o proxecto de lei en abril, foi aprobado no Parlamento de Galicia en xullo cos votos do PP, a abstención do BNG e do PSOE, pero o goberno do Estado recorreu esa lei, o Tribunal Constitucional a paralizou e o medo sigue aí. Bueno, en marzo de 2018 comezou unha modificación do Regulamento Xeral de Costas. Aquel Regulamento Xeral de Costas estaba escondido, ademais, pestaña tras pestaña tras pestaña nunha páxina web do Miteco, do Ministerio de Transición Ecolóxica. Ademais, o propio Enfaco, revisando continuamente todos os detalles, é o que nos di, oye, mira, está pasando isto, algo se está modificando, non temos coñecemento do que foi. Estamos falando do ano de marzo de 2018. Ese intento de modificación do Regulamento Xeral de Costas paralizouse sobre todo pola gran presión social que se fixo desde Galicia. Tentouse despois a posteriori
coa lei de cambio climático a través daquel famoso artigo 18. Na lei de cambio climático vai a marcar o horizonte deste país durante os próximos 30 anos. Ali iba prácticamente o que era a mobilidade, o tipo de combustibles, como iba a ser todo relacionado que enerxía, pero, sin embargo, o artigo máis enmendado foi o artigo 18 que falaba da costa. Ao final, a maioría do goberno de Madrid, con esta actual ministra, levou no cabo. Galicia, por propia petición do sector, Marindustria, incluso de sindicatos, concellos, técnicos, decideu elaborar a Lei de Ordenación do Litoral, unha lei na cal participamos todos, unha lei na cal foi cada un aportando a súa visión, o seu punto de vista, moi restrictiva para algúns, moi laxa para outros, pero eu creo que tiña un entendemento claro, que era adaptar a costa de Galicia ao que é a realidade de Galicia. Galicia non ten nada que ver con Levante, non ten nada que ver con Maspalomas, nin non ten nada que ver con Benidorm. Esa lei nas cales nos mantivemos reunións no Parlamento con todos os grupos, a nos sempre se nos dixo que se iba a apoiar esa lei, que esa lei iba a ser boa para Galicia. Sorprendeunos xa no propio día da votación en Galicia a abstención do PSOE. O Bloque en principio tamén habíanos falado de apoiala. Despois tamén abstívose. A falta de apenas 72 horas esa lei foi recurrida ante o Constitucional. Unha lei que ademais tampouco levouse a unha bilateral. Obviamente todas as leyes, estamos falando de prácticamente todas, cando non en pleno acordo levas unha bilateral. Intentamos arranxar este artigo, modificamos este outro, aí fíxose unha emenda prácticamente a totalidade. 30 e pico de artículos, son 40% da lei. Sí, o 40% da lei, así. Nos estámoslo revisando, estámoslos vendo en caixa. Creo que, ademais, pensamos todos a nivel xeral que unha lei totalmente constitucional, foi formulada por constitucionalistas, polo Observatorio do Litoral, polo propio sector. En ese momento estamos, é dicir, eso de que o mensaxe que me envía Madrid de que tranquilos, lo vuestro está solucionado, non hai problema, non é verdad. A día de hoxe temos criadoiros de bivalvos paralizados, que non poden estar en precario máis tempo do que levan. Temos inversións, temos unha inversión aí en Cambados, ademais, falando de varias decenas de millóns de euros, con casi, falábase de centos de empregos no Porto de Tragove, que non se van a levar a cabo xa. Claro, por medo. Está claro que por indefinición. É unha inseguridade xurídica que nadie pode facer unha inversión se non hai unha plena seguridade xurídica. Isto de que hoy jugamos con estas cartas e mañana las cambiamos, dentro do sector empresarial non funciona aquí nin en ningún país civilizado. Por lo tanto, bueno, pues estamos con esa gran preocupación. Temos, como te decía antes, proxectos paralizados, temos proxectos que ademais son totalmente necesarios para pedir un fondo FEMPA, para pedir unha licencia de actividade que teóricamente nin se podería chegar a levar a cabo. Modernización de empresas, modernización de instalacións, inversións, investimentos e todo eso, pero ademais, non sei se escoitou, pero o presidente do clúster, lóxicamente, porque tamén lle afecta as instalacións turísticas, porque o obxectivo era desaloxar toda a costa en 20 anos, é dicir, no ano 45 todo arrasado. O obxectivo de Madrid, isto ten dúas vertentes. Por un lado, o que falábamos antes de como está Galicia dentro do sector marindustria europeo, isto é un claro exemplo, isto é un motivo dos cales hai que castigar a Galicia. Exactamente. Mentres vemos como outros países están crecendo, e despois, certo é, ese mensaxe, ademais, témolo ben claro, que o que se busca é liberar a costa de calquera actividade humana. Eso é o que nos sorprende, ademais, cando nos deixan ben claro de que ustedes tienen que irse. E o peor de todo, que o que quizás a día de hoxe máis nos preocupa,
xa non solamente indefinición polas nosas actividades dentro do litoral, senón que nesta última modificación da Lei de Costas, antes viña dado que en 5 años consecutivos a onde llegase a última gota del mar marcaba un novo deslinde. Agora onde chegue a última gota de mar do temporal que estamos tendo esta noite, pode marcar un novo deslinde. Que vendría a decir eso, pois que se a Hortensia en vez de ser en 1984 fose no 2024, o mellor igual a zona. Pero van a ter que poñer as depuradoras en la lín ou? As depuradoras e as propiedades privadas. É dicir, eu creo que moitos concellos non son capaces de ver o alcance desta norma. É dicir, é unha norma tremendamente restrictiva para o litoral de Galicia. É algo que nós, ademais, vimos nós e o propio Observatorio do Litoral ben determinando, e que cambia pois as reglas de xogo de todo. É dicir, hoy la línea de litoral está por aquí, pero mañana está por aquí. Aunque tengas la casa pasa a ser propiedad del Estado y la vas a usar durante 30 años en régimen de concesión. Que salida lle atisban a isto, señor Fareña? Que salga do Constitucional, que volva a haber unha nova lei, que poida ser aprobada e que, lóxicamente, as competencias sexan transferidas ou delegadas a Galicia? O atisbo, eu creo que deixou ben claro o presidente da Federación Galega de Cofradías, que é sentidiño. Eso é pedirle a Madrid sentido común, que entendan por onde a realidade de Galicia, algo que non están dispostos a facer. Vamos, quedou nos ben claro, porque os mensaxes que chegan son así de continuos. Que esperamos? Esperemos que a Lei de Ordenación do Litoral de Galicia veña arriba, poida levarse a cabo e poidamos xa de unha vez por todas poñer un poquinho de orden no litoral. Aquí o Partido Socialista de Galicia e o Bloque Nacionalista Galego tendrán que mollarse algún día, non? Bueno, nos pedimos aos diputados galegos do Congreso que a hora de votación da lei de costas que tuvesen en conta Galicia. É dicir, hai momentos que hai que pensar na propia terra antes de... Unha cousa é que non estén de acordo con un artículo, que presenten alegacións, que presenten, mellorar a lei, pero habrá que defender a Galicia, porque Galicia sin o litoral, é dicir, toda a industria mar, toda a industria do mar está asentada lóxicamente no mar, prácticamente toda. Así é, máis, a empresa... As conserveiras, todo, pero e onde van a estar? E as depuradoras, e onde van a estar? O que son os cocedoiros de mexilón, o que son as conserveiras con proceso de cocción, o que son as procesadoras de peixe, o que, por suposto, as depuradoras, cetáreas, plantas de terceira e cuarta gama de bivalvos, e de peixe, teñen que estar no litoral, pero que ademais estas empresas naceron no litoral por unha razón, porque teñen que estar aí. É dicir, seguramente os pioneiros do sector non se hubieran montado no litoral, hubieranse posto ao lado de unha vía de comunicación, hubieranse posto, pero non, tuvieron que ir ali. Eu creo que a todos os galegos, sean do partido que sean, ou sean de calqueira maneira, entenden perfectamente que estas empresas teñen que estar aquí, non cabe a menor dúbida. A nos decíanos, váyanse ustedes para el interior, decimos, pero al Ministerio de Medio Ambiente, nos vamos al interior e como llevamos el agua? Facendo o cálculo por término medio de unha instalación das nosas, sale a 184.000 camións nun sentido a levar a agua e 184.000 camións en outro sentido a vaciala. Eso descarboniza. Por suposto, que veña do Ministerio de Medio Ambiente é algo que... E se poñemos o motor tamén descarboniza. O lleve a tubería a un polígono, é dicir, me levar a tubería se non la deixan. Vamos a botar unha tubería de 5, 6, 7 kilómetros. Tendrán que cumplir unha serie de normativas, digo eu, Tendrán que cumplir unha serie de normativas, tendrán que, pero poderán estar aí, non? E se ademais levan toda a vida aí... O que sí está claro é que os máis interesados en manter o mar en boas condicións son as empresas que viven do mar. E temos ben claro que nós sabemos que tendo un mar sano vamos a ter unha boa calidade de produto e unha boa produción. De aí esas comunicacións, os mensaxes que se lle fan a Madrid
pero que non hai maneira, que non hai entendemento, polo menos a corto prazo. Eso é un dos grandísimos problemas que temos, é algo que nos preocupa en grande medida, sobre todo. O deixa ver vostede, non sei se interpreto ben, que máis que non hai entendemento, non hai voluntad. Non hai voluntad, por suposto que non hai voluntad. Non hai voluntad nin en Madrid, e diría que o mellor igual en algunha parte de Galicia tampouco. Eu pediría ya a todos os parlamentarios galegos que apoyasen unha medida xusta, sobre todo, eu creo que a palabra xusta con Galicia, como é unha lei de ordenación do litoral de Galicia. Galicia non ten o mismo litoral que outras comunidades. Únicamente con ese entendemento é a forma máis básica de solucionar o problema. Temos que rematar. Non sei se lle quedan máis cousas que decir sobre isto, señor Fariño, ou sobre o que queira. Que lle pide ao ano, a este ano que acaba de empezar? Bueno, temos unha caída dos produtos da pesca do 23% no ano 2023, a maior caída na serie histórica no consumo. Os produtos da pesca necesitan... Debido á crise económica, pode ser? Ou os cambios de hábito, cousa que é bastante peor. Os caídas de producción vanse solucionar, témolo ben claro, a producción tendrá que ter reaxustes e vanse solucionar. O problema é que esa pérdida no consumo non poidamos solucionala. Por lo tanto, que sí lle estamos pedimos ao goberno galego para que ello transmita a Madrid, primeiro, campañas de promoción para os produtos da pesca, son totalmente necesarios, e equiparar o IVA dos produtos da pesca co aceite de oliva ou como outros produtos do interior de España. Olvidemos os problemas políticos neste caso, pero creo que o IVE nos produtos da pesca teñen que estar equiparados cos produtos da terra, e, por suposto, esas campañas de promoción que a día de hoxe son tremendamente necesarias, máis si cabe todavía con este empuxe que acaba de dar... Con esta contaminación informativa. Exactamente. Señor Fariña, foi un placer contar con vostede e desexamos moita sorte e que, lóxicamente, todos estes problemas se solucionen non só para a GADE, sino para todo o sector que, ao fin e ao cabo, é Galicia. Moitísimas gracias a vos, esperemos pois que este 2024 traiganos un poquinho máis de... Un placer, a ver se vemos onde contamos boas novas. Esperemos que sí, seguro que sí. Que lle desexamos. Moitísimas gracias, moi boas noites, señor Fariña. Nos vamos a publicidade, da man dos copatrocinadores, volvemos nun instantiño e recibimos a Iván Caamaño, portavoz do Partido Popular no Concello de Catoira. No, perdón, será interesante tamén. Vai haber algunha primicia ou algunha novedade, con lo contamos. Hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo.
Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Pois de novo xa estamos de novo con todos vostedes da man dos copatrocinadores. Continuamos en a edición de Falemos e lle damos as boas noites e a benvida a Iván Caamaño, portavoz do Partido Popular no Concello de Catoira. Señor Caamaño, moi boa noite, benvido. Boa noite. Que balance facemos destos 6 meses desta nova legislatura? Bueno, facemos un balance de promesas incumplidas, creo, xa neste momento, non? Porque ao longo dos anteriores 3 anos, non? Dos que nós estuvemos no Concello, levando certas responsabilidades, pois vimos como na última campaña electoral pois se fixeron moitas promesas por parte de quen hoxe é alcalde. E vemos como esas promesas xa están sendo incumplidas, sobre todo algunha moi grande que decideu o futuro destas eleccións, como foi, por exemplo, o almacén de pirotecnia da parroquia de Dimo, non? Ou outras como que está moi de actualidade, pois o posible peche da escola infantil tamén nesa mesma parroquia, non? Que como din algúns veciños, non? Eu tomo as palabras, prometeulle quitar unha pirotecnia e ao final vaille quitar unha escola, non? Entonces falamos de promesas incumplidas moi importantes. Metidos nesto, logo lle damos a volta. Que pasa coa proxecto de o almacén en Coaxe? Con ese proxecto, fíxate, o alcalde fixo a súa bandeira de campaña, levouno ata o máximo, comprometeuse a sacar ese almacén, e hoxe a verdade é que eu anuncio aquí en primicia, porque eu teño contacto co propietario dese almacén, anuncio que, como me comunica el, probablemente abra a finales deste mes, A finales deste mes abrirá en principio ese almacén, ou iso ten plantexado, porque a min presentoume toda a documentación, eu mesmo teño copias desa documentación e ten todos os permisos aprobados, simplemente lle falta un único papel que é unha simple notificación que falta por parte do Goberno do Estado, que ten que vir, e o resto está todo aceptado, o plan de seguridade que lle faltaba, bueno, todo está xa en orden para poder abrir unha pirotecnia a cal, eu teño que dicirlo claramente, a min costoume a alcaldía, non? Eu, se non fose por esa pirotecnia, probablemente hoxe o BNG non tería esa maioría absoluta e probablemente hoxe fose o alcalde, non? Porque está sendo moi contestada, casi 800 alegacións, non? Ou 700 e moito. Sí, recollenos un montón de firmas, a xente está moi enfadada, totalmente, é normal, eu entendo. O que sí que non comprendo é que un partido político se aproveite do sufrimento de uns veciños que teñen un problema que é moi grave para dirixilos políticamente, como fixo nesa campaña electoral, e para agora pasar absolutamente deles, non? Agora que xa ten os seus sillóns, ten os seus casi 4.000 euros ao mes, agora esa promesa de que vou cerrar esa pirotecnia, xa non hai esa promesa. Agora, a ver se se pode cerrar, non? Pois, a ver como vai ser a resposta dos veciños, non? Cando se abra, cando se enteñen. Verémola, antes dirixíanse cara ao Concello, facían esas protestas no Concello, intentaban nos culpar, pese a que eu non tiña absolutamente nada, eu non firmara ningún papel, tanto a min como que nese momento era o alcalde Alberto García. As críticas contra nós viñan a manifestarse ali, todo o mundo lle dicía, mira, tendes que ir a Pontevedra, isto non é do Concello. Viñan ali camisetas contra o Concello, avisábase de que eran Pontevedra, agora entrou este señor, agora mandos a Pontevedra, agora ele xa non os quere ali, non? Agora esa promesa incúmplese, non? E agora hai xente que xa se ve arrepentida, non? De haber confiado en unha persona que ao final pois incumpleu o que prometeu, porque nós non o prometemos, sabendo que probablemente non o íbamos poder cumplir, non? Eu levo por diante a verdade sempre, e se sei que non podo cumplir algo non o prometo. Entonces, nós non prometemos quitar esa pirotecnia. Non nos interesaba, é dicir, nós non estábamos tampouco de acordo, nós apoiábamos aos veciños, e sempre o dixemos, non? Pero que non podemos prometer cousas que non podemos cumplir. Utilizou entonces aí estratégicamente o BNG a situación? Sen dúbida, igual que os médicos, nese momento, igual que os médicos, culpándome a min de que non había médico nese centro de saúde, que ao final, cando non hai agora sí que non hai médico. Antes eu iba a Pontevedra e traía un médico, tardaría un día ou dous, pero había médico. Agora levo un montón de tempo sin médico. Ainda que, bueno, un compromiso que arrancamos fai meses, conseguiu que vai a vir unha doutora en plaza para que a Catoira xa fixa. E o outro tema que apuntaba, a escola infantil, por que o BNG... Bueno, aquí sí coincide vostede, e coincide o Partido Popular e o Partido Socialista,
co exalcalde, con Alberto García, pero cal é a motivación que ten o Concello ou o alcalde, o señor Castaño, para querer municipalizala? Pois non entendemos, esa é a súa idea, é a súa forma de proceder, ten maioría absoluta agora, por pouquiños votos, pero tena. Entonces, recordemos para o resto da audiencia que non teña os datos claros, BNG 6, Partido Popular 3 e Partido Socialista 2. Ganamos 6, 5. Sí, o número de votos non sería así, pero a lei de ON, sí, exactamente. Os concelleiros. Exactamente, os concelleiros son así. Entonces, no anterior pleno pideunos a nós que votásemos a súa proposta, porque unha das concelleiras faltou, para municipalizar esa escola infantil. Nós creemos que non é a forma ideal, porque non se pode municipalizar unha escola sen haber unha partida presupuestaria para poder pagar, sen haber unha modificación presupuestaria no caso de non haber a partida, convertindo en especie de, non sabemos ben, se funcionarios ou non a esas profesoras que están aí, sobre todo despois dese plan de axuste, subida de impostos que lle fixo agora aos veciños, subindo todos os impostos. Entonces creemos que esa non é a medida adecuada, non? Coller un servicio que é deficiente, se demostra que é deficiente, e pasalo ao Concello, non? Sempre creemos que hai que sacalo a concurso, pese a que eu tiña naquel momento case todo xestionado para que collese a Xunta. Agora a Xunta, el dixolle que non. Entón, nós creemos que esa non é a forma adecuada de proceder. Ten a maioría, se quere, que o aprobe el, e que faga eso, que meta esas traballadoras ao Concello e que xestione o Concello ese servicio. Nós non queremos que sexa o proceder, nin tampouco, nin siquiera o proceder legal. Sobre todo, tendo en conta a súa mala práctica, na que isto a xente non o sabe porque ainda non se dixo, pero a empresa solicitou xa, meteu no Concello o escrito hai 8 meses de que querían cerrar. Evidentemente teñen 4 meses, non para facelo, xa van 8 meses. É dicir, se queren, mañán mesmo a empresa cerra a porta e a guardería, a escola infantil non volve a abrir, non? Entonces, chegounos agora en xaneiro, 8 meses despois, con isto un pleno, unha concelleira non aparece, non vota, bueno, isto é un desastre. Pero a situación do Concello, a situación económica do Concello era moi deficiente, non? Sí, moi deficiente. De feito, parte das xestións que eu facía que a Xunta levando esa área, que a Xunta era ceder competencias á Xunta, todo o contrario que pretende facer el. O centro de maiores pasou a financiar a Xunta, intentamos pasar case toda a Xunta para que o pagase a Xunta e o Concello de Catoira intentara forrar esos cartos que lle costaba, non? Entón, creemos que a estrategia contraria ao que creemos que hai que facer, non? Estamos pedindo que apoiemos algo que é totalmente contrario, que non sabemos se é legal tampouco, e que non sabemos se vai a funcionar. Por eso peden informe de intervención. Exactamente, por eso solicitamos un informe que tamén o solicitou o Partido Socialista, pero como tendo os concelleiros necesitaba tamén xuntar máis votos para que fose informada, non? Entonces firmámoslo entre todos, non? Para ter ese informe legal de a ver xa se é posible ou como se hai que facer, da forma como pretender, xa casi seguro que non se pode facer. Estuvo a piques de ser intervido polo Ministerio de Hacienda ao Concello debido á débeda? O Concello recebeu bastantes notificacións de que ten unha deuda moi alta. O alcalde fala de 5 millóns, é mentira, son 6, un pouco máis de 6 millóns de euros. Eran por habitante, creo que máis de 1.800 e pico euros, bueno, máis ou menos, non? Porque se miras os datos en Google, claro, o BNG debe de mirar os datos dentro do propio Concello, non ir a Google. Falar con intervención e secretaría, non? Entón, se miras os datos, a deuda é altísima. Que pasa? Esa deuda non a ten que pagar a xente. Esa deuda é froito de despilfarros políticos históricos, donde ao largo de 30 anos, este propio alcalde levaba 30 anos aquí na oposición de concelleiro, o alcalde tamén, hai unha serie de responsables que permitiron que o Concello de Catoira teña esa deuda enorme, brutal, esa deuda que é, se mal non me equivoco, o segundo de Galicia detrás dos blancos, por número de habitantes con maior deuda. Entonces agora van a facer pagar a xente que subindo os impostos á basura, como se subeu o IBI, o alcantarillado, a auga, é dicir, as tasas, agora vamos ao bolsillo na peor época posible, nesta crisis, como está o IPC, como están os alimentos, a cesta da compra, como está pasando a xente, e vai, e o propio Concello de Administración local, que é a máis cercana ao cidadano, chega e mete un sablazo ao bolsillo, pero o alcalde cobra casi 4.000 euros ao mes. Iso é injusto, non? Claro, porque, se mal non estou informado, a xustificación da subida de impostos era para a débeda, pero o municipalizar a escola infantil pasaría a ser outro gasto, non? Sí, en teoría pasaría a ser algo que depende do Concello. Hai gastos enormes que hai que intentar quitar, non? Que unha administración como Catoira que está endebedada dun Concello pequeniño
non pode entrar en ese tipo de cousas, non é como o tema da burocracia. Canta máis burocracia se elimine, moito mellor. Cantos máis impuestos se reduzcan, máis empresas virán, máis traballo virá. Durante estes anos veu unha empresa como Stack instalarse aquí a Catoira, non? Peleaxamos moito para que eses terrenos de Cedonosa os collera unha empresa, colleunos Stack, unha empresa tan importante como Stack. Se chegamos a subir nosos impuestos naquele momento, te crees que unha empresa como Stack ven para aquí, para Catoira, sabendo que vai ter que pagar un IBI brutal, uns impuestos brutales? Crees que viría? Non viría. Outras empresas estarán plantexándose vir para Catoira, que é un lugar moi atractivo. Catoira está no centro de todo. Vas para Pontevedra, pasas por Catoira, vas para Santiago, Catoira está no centro. Pois Catoira non ten ese atractivo, nunca o tuvo, e sigue sin telo, e menos agora co BNG. Cal é a política que está facendo este goberno en apoio ao comercio local e, lóxicamente, ao resto das empresas a través do chan industrial? Pois o apoio ao comercio local en Catoira casi non existe. Dende hai moito tempo Catoira pasou de ter un gran comercio local a casi non existir. Cidades como Vilagarcía absorberon absolutamente todo. En Catoira non hai un lugar onde comprar unha peza de roupa, onde comprar uns zapatos, onde mercar nada. É dicir, Catoira non ten, eso perdeu-no todo. Aí hai que botar un incentivo a esa xente, hai que botar unha man para que poida axudarse, pero se a persona, un autónomo, que xa como están presionando os autónomos, actualmente o goberno de España, se aínda por riba un autónomo, colles e subes a basura para unha peluquería, que ten un lixo terrible, se subes a auga, é que é imposible. Como unha persona vai emprender nun concello no que a decisión é subir os impuestos para pagar unha deuda de falcatruadas de políticos durante 30 anos que aínda siguen aquí. É que ahora mismo ese político que tiña que haber fiscalizado esa labor todo do goberno durante estes anos, sendo el o jefe da oposición, pois non fai nada, aínda é o alcalde agora. Non é normal, non o vemos normal. Que información ten dos orzamentos para o ano 24? Ningunha. Isto é algo que pasa igual que lle pasou ca escola infantil. Abúsase dese poder de agora teño a maioría absoluta, non falo con ninguén, eu teño a miña maioría absoluta, abuso dela, oye, respetable, con nós ninguna palabra non fala para nada, coxe un concelleiro e pídenos que vote, pois cos orzamentos é igual, con nós non nos comenta absolutamente nada, non trata absolutamente ningún tema, fai el as súas ideas, fará el os seus orzamentos e intentará aprobalos, se aparece a concelleira. Se a concelleira non aparece, que hasta agora non apareceu, entendemos como nos comunicou que está enferma, esperemos que este ben esa concelleira, a verdade desexámoslle todo o mellor, esperemos que aparezca, que poidan levar a cabo medidas, porque aínda que non nos gusten as súas medidas, polo menos que leven algunha adiante, non? Que fagan algo, non? Aínda que creemos que non sea o adecuado, non que quede todo paralizado. En todos estes meses, Catoira tivo as obras que quedaron xestionadas comigo de xunta, un asfaltado que se fixo, unhas arreglos, unhas cunetas en unha aldea, tal, pouco máis quedou. Torres do Oeste, minuto de resultado. Están en risco 1,5 millón de euros de subvencións? Están en risco, fíxate, 300.000 euros concedidos que eu mesmo, e máis o alcalde, anunciamos con Alfonso Rueda, o actual presidente da Xunta, que levamos ali, que para a remodelación das torres a través de Mar de Santiago. Está en risco 1,7 millóns de euros que estaban concedidos gracias en parte a que Catoira forma parte dun concello termal, do termalismo que nos concedeu tamén a Europa, que están tamén en Mar de Santiago, que lles corresponden a 4 concellos, son Valga, Pontecesures, Vilanova e Catoira, dentro dese proxecto que, por certo, o alcalde dicía que era un malgasto terrible para Catoira e que non aportaba nada. Agora interesa o proxecto, porque poderoso caballero don dinero, onde hai cuartos, pois aí van. Pero esa zona non revitalizar as torres e todo eso. Esa subvención, as subvencións teñen un plazo de execución de obras, non? Esa subvención, pois hai xa 2 anos que xa a presentamos. O plazo de execución estaba en 3 anos. Se non eses cartos, volven outra vez e marchan outra vez, non? Se non se fai esa obra, vanse perder esos cartos e non se van remodelar as torres. Unha obra que eu tomei como bandeira nese momento, que nos parecía moi importante, a ampliación do Pantalá, a mellora da pérgola, a iluminación das torres do monumento. Non temos nin iluminado o monumento, nin se ve cando pasas por esa ponte de noite. Pois vais a perder esos cartos, se non actúan, se non se moven, igual que se perderon outros da Diputación de Pontevedra, como eses 500.000 euros para unhas pistas deportivas na parroquia de Oeste, que ese era un proxecto, fíxate, eu digo, claro, un proxecto de Alberto García, que quedou aí de Alberto García, igual que eu deixei outros proxectos como este. Alberto García deixou os seus da Diputación que gobernaba o PSOE, non? Eu trataba que a Xunta gobernada polo PP, Alberto García que a Diputación tratada polo PSOE. Bueno, pois quedou, perderon xa está perdido, non?
oye, pois perderán esos cartos, é unha desfeita, non? Perder esos cartos que xa están concedidos, xa son de Catoira, xa está para facer esa obra, e perderás, iso doe, non? Porque é un traballo que nos costou que se vai a tirar, como non actúen. Concentración parcelaria? Outra máis, esa concentración parcelaria, deixamos a lista, outra xestión levoume máis de un ano conseguir eses cartos, traballando coa Xunta e con Inés Santé, moitos viaxes a Santiago e a Pontevedra. Financiaron a parte da concentración parcelaria, a primeira parte para facer as topografías, e iniciouse unha concentración parcelaria que leva 20 anos. Anunciouse, oye, foi un gran éxito, e agora estáse levando adiante. Faltan moitos cartos que invertirei, faltan moitas xestións. Se mal non me equivoco, en torno a 2 millóns de euros que ten que poñer ainda a Xunta de Galicia. Non os van a conseguir, dudo moito que os vayan a conseguir, que a Xunta de Galicia poña os cartos. E teñen que pelexar para conseguilos, porque senón a parcelaria van a quedar sin ela outra vez. Eu xo anunciei, xa o dixen claramente, se non traballan na parcelaria van a perder, esas topografías van a quedar aí e vai a volver a quedar a parcelaria outros 20 anos máis sin acabarse, e este é o impulso definitivo. Aí hai un ano de traballo meu para que a Xunta pagara esa parcelaria, pois hai que traballar nela, deben traballar nela. Mas eso para os veciños é fundamental, é fundamental, igual que o plan urbanístico, deben facer un plan urbanístico. A Catoira non ten ni siquiera un plan urbanístico, hai concellos como Valga xa debe ir po terceiro plan urbanístico. Catoira non ten ningún plan urbanístico, Catoira non ten nada. Monte Xiabre ten algo de culpa a xestión do lixo? Catoira? Porque, bueno, afecta a 3 concellos, por si acaso, vale? Catoira ten a súa parte, Caldas e Vilagarcía. Hai unha problemática aí cos eólicos tamén, unha problemática con Vilagarcía, máis ese mirador precioso que fixeron aí, unha proposta nosa, por certo. Unha proposta nosa, que a verdade copiou o Vilagarcía e doulle a noraboa a Alberto, porque a verdade é que aí foi moi intelixente e conseguiu, creo que a financiación da Consellería do Mar, porque desde aí se vían as bateas, e financiou, genial, o sea, foi unha xogada política fantástica. Ese mirador tiña que estar no noso territorio. É un motivo máis para subir hasta ali, para contemplar a ría, para contemplar o paisaxe, e é un atractivo turístico máis. Exactamente, ese mirador era unha idea nosa para facelo no noso lugar, e adiantouse. É un campaña electoral prometín que faríamos outro lado igual, porque Catoira merece ter ese mirador nun lugar espectacular como o Xiabre. Pero, bueno, Xiabre estamos un pouco de espaldas a ele, Catoira tamén. Está un pouco de espaldas, igual que estaba un pouco tamén de espaldas ao mar, non? A ría, como lle chamamos nós, por eso este proxecto de Mar de Santiago, os catamaráns e os peregrinos, nese camiño histórico do apóstol, dos restos do apóstol, pois tamén hai que darlle un pouco, mirar un pouco tamén cara ao Xiabre, non? E aproveitar un pouco, non? Nese sentido está tamén totalmente olvidado. Que pasa cas ordenanzas de axudas a asociacións e clubs deportivos? Eso falábamos antes da burocracia. Hai que eliminar a burocracia. A min encántame como país Portugal porque elimina a burocracia. Vamos, nun ano montan un polígono industrial. Aquí fan falta anos para montar. Pois hai que eliminar a burocracia. Se ti tes un clube deportivo, unha comisión de festas, unha asociación que lle dá ao concello como lle dábamos antes, 400 euros para poder facer a festa, con alquilar un xerador, pagar para o club de fútbol, piragüismo, 400 euros, 800 euros, que agora, porque este señor diga que ten que ser transparente, que agora teñen que presentarse unha subvención cando abra unha convocatoria, crear un proxecto, presentar un proxecto, dar justificación de onde gastas e cando gastas. É dicir, que burocracia lle metes a unha asociación que xa lle costa vivir e xa lle costa manter, como o piragüismo ou como o fútbol, pois manter aos nenos e leválos para un lado, para o outro, coidalos e darlle pois todos os recursos posibles por 800 euros, dudas de se vayan a facer algo malo con eses cartos, con 400 euros, xente que está aí sin ánimo de lucro, traballando polos nenos do pobo. Eso non é así, home. Antes, esas para ter máis, vostede que ten, me parece que ten dito que é para controlar máis. Para controlar, é dicir, basa polo control. Normalmente, a esquerda intenta controlar moito este tipo de cousas, non? Entonces, intentan controlar o tema. Por exemplo, se piden unha subvención de 400 euros, 800 euros, o que sexa, van ter que dar explicacións de a ver cantas subvencións lle deran antes para saber que dá igual ao concello cantas subvencións lle deran outra administración. Axude ao club, ten necesidades, que che expoñan a ti como alcalde, eres alcalde, podes ter unha responsabilidade, que che expoña o club, oye, mira, temos estes problemas, queremos comprar isto, necesitamos isto, cada ano daban uns 800 euros, oye, seguides nos dando 800 euros, e ti como alcalde se pode, preséntate a subvención cando salga. Hasta sona mal educado eso, non? Que tal a festa da Vikinga, que xa organizou o señor Castaño? Sí, aínda están os traballadores esperando que lle paguen as horas extra.
A Viquinga ten moito que mellorar. Nós sempre abogamos porque a Viquinga ten que acercarse ao pobo, ao Concello de Catoira. Non facela a parte abaixo e que a xente de Catoira non pode disfrutar a Viquinga. Hai que recuperar a orquesta, a verbena, que sempre había na Viquinga, que a xente lle aportaba algo ese domingo da Viquinga. Hai que poñer en marcha un mercado medieval, hai que mellorar o desembarco, non como pasou este ano que contrataron a patróns dos barcos que non tiñan coñecemento ben do funcionamento dos barcos e da ría, os barcos encallaron, houve problemas. Hai que darlle unha volta, a Viquinga moi grande, non? E hai que ter responsabilidade con ela, tomar decisións, sin medo. Vamos a probar, este ano vamos a facela así, así e así. Oye, funciona, moi ben, adiante, non funciona, pois cambiarémoslo outra vez. Pero non pode acomodarse. A Viquinga non pode ser unha festa que se acomode e que cada ano sexa igual. Sempre sexa igual. Iso que algo que hai que reconocer ao anterior alcalde, que fixo unha gran labor traendo a Viquinga hasta como está. Conseguiu que fose unha festa de interés turístico internacional e conseguiu levala, creo que foi o mellor que fixo o alcalde nos últimos, o alcalde que foi do PSOE destes anos, foi o mellor que fixo, creo, hasta agora. E nós colaboramos moito. Este ano que eu estuve no Concello, colaboramos moito, pagamos o concerto dos Heredeiros da Cruz, que valeu moitos cartos, non podo dicir a cantidade, pero valeu moitos cartos. Trouxeronse as tanxugueiras, a Xunta de Galicia puxo moitos cartos, melloramos moito, actuou Roi Casal, bueno, é dicir, financiamos moito, botamos unha man ao Concello para intentar que con esas cartos que viñan, melloramos o convenio que había da Xunta de Galicia con esos cartos porque o Concello non tuvese que gastar tanto, que salise un pouco máis da administración autonómica. Os datos que publicou o Concello foi que pagou 61.000 euros, pero que os costes foron 153.000. Sí, probablemente. Os costes dunha romería viquinga son moi altos, E unha romería viquinga costa moitos cartos facela, e ainda así, eu penso que hai que mirar ben nos que se gasta, non? Criticábase o gasto de 7.000 euros en mexillón, non? Por exemplo, bueno, antes gastábanse 3.000, o sea, hai que mirar ben onde se gasta, que se gasta, como se gasta. É unha labor de ingeniería presupuestaria, non? De ingeniería económica, de mirar ben como gastalo. O mellor, hai detalles, eu vexo en festas como facer un vaso que se reparte que ten pois o nombre de Catoira e a romería viquinga, a xente o mellor chegalle moito máis, costa moitísimo menos que facer algo que vale moitos cartos. Hai que mirar ben o que se fai, non? É cuestión de prestar atención e dedicarlle tempo á festa. Que información ten ou como está a situación da denuncia que fixo o BNG polo cobro de dietas presuntamente indebidas do exalcalde Alberto García? Pois, por esa parte, sabemos as declaracións de cada un, non? Nada máis. Sabemos que Alberto García di que é legal, sabemos que o BNG di que é ilegal. Agora estaremos esperando a ver que di a xustiza, non? A xustiza é quen ten que decidilo, é que o decida con man firme e o decida ben, non? O que sí que creemos saber, polo que falamos daquele momento, que era o secretario naquele momento, todo isto apareceu en base a uns orzamentos que se aprobaron anos atrás, que ademais é dunha casualidade que o BNG votou a favor deles. Entón, non sei se iso será suficiente apoio para que non vaya adiante este tema. Entonces, pero bueno, de todas formas, nós creemos que un alcalde co salario que teñen os alcaldes hoxe en día é terriblemente suficiente. Hoxe en día, tal e como están vivindo a xente, que hai xente que o está pasando moi mal, que un alcalde cobre casi 4.000 euros non o vemos necesario, non? Sobre todo en un concello de 3.000 habitantes. E que ademais cobre dietas, cobre tal, que neste caso creo que o do BNG non as cobra. Ainda menos mal, non? Pero si un salario que nos parece excesivo, que prometeu baixar cando sube os impostos, pero que ainda non baixou. Estamos esperando a ver se o baixe. Con que lle gustaría ao señor Caamaño rematar este paso por esta edición de Falemos? Que lle gustaría decir aos veciños de Catoira? Gustaríame decirlle aos veciños de Catoira que eu penso que deixáronse levar por promesas que non van a cumplir, non? Porque vemos como se promete ampliar o horario dunha escola e está a punto de cerrar. Vemos como se promete un centro de día e case non se mantén as actividades para os maiores nas parroquias, non? Vemos como se prometeu outro polígono industrial e vemos como se suben os impostos á xente, é dicir, vemos como se lle prometeu quitar unha pirotecnia e ao final a pirotecnia parece ser que vai abrir, non? Promesas que ao fin e ao cabo non se van ver realizadas e creemos que perdeu unha gran oportunidade. Pensamos que o noso equipo estaba moi preparado nestes momentos, pensábamos que tiñamos moitas opcións para facer en Catoira e creemos que perde unha gran oportunidade porque quedan 3 anos e o destino de cada un... 3 e medio. O destino de cada un levarános por moitos camiños, non? No meu, por exemplo, estou pendiente dunhas oposicións, quen sabe onde me vai levar a vida, non? Entonces, creemos que a oportunidade máis grande que tivo Catoira perderona por creer a un mentireiro.
Señor Camaño, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Igualmente. Hasta unha vindeira ocasión. Moitas gracias por convidarme. E bo ano, de acordo? Igualmente. Éxitos. Hasta aquí foi todo o que nos deu de sí esta edición, co señor Camaño, con o señor Fariña, presidente de Agade, e co señor Pardal, Cesario Pardal, presidente do Clúster de Turismo. A semana que ven, máis e mellor, se posible. Moitísimas gracias por estar aí. Saúdos e boa noite. Programa ofrecido por A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. En Schmidt creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Schmidt Home. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García.